o gran mérito da Mamá Asunción é que é un fito no audiovisual galego, eso sen dúbida. Eu creo que Mamá Asunción converteuse nunha gran película por moitas razóns. Houbo unha vez un neno con ansia de cineasta que medrou en Forcarei, unha aldea con ansia de vila. Chamouse, cando veu ao mundo, Luciano Manuel Piñeiro Martínez e sería coñecido no noso país como Chano Piñeiro. Medrou nesta casa da Rúa do Progreso, erguida co esforzo deste home, Manuel Barreiro, co cal Chano tamén aprendería os segredos da imaxe e escoitaría, por primeira vez, a verdadeira historia de Mamá Asunción. Eu, como daquela estaba en Correos, a señora viña todo, eu tiña a cartería aquí na miña casa, e a señora viña todos os días preguntar a ver se había carta para ela. Pero se non fallaba un día, todos os días, e veu pois, meses enteiros, quizás anos, a preguntar, tal, para min hai unha carta, porque iso que o que refleja na película esa é máis ou menos a realidade. Entonces, todo eso, non sei por que con Chano saleu a relucir ese detalle, que interesouse el, foi el o que se interesou por ese detalle. Entón eu, pois, contei a historia da señora María Rosa, que viña todos os días ao correo, e iso, pero nada máis que iso, todo o meu chollo limitouse a explicarlle que eu era o carteiro e que ela viña todos os días a preguntarme, todos os días, pero anos, non unha vez ou outra vez, todos os días. Eu xa desde a porta xa lle dicía que non, marchaba, mañán volvía. Chano apareceu un día aquí, naquela vivenda da escola, de aí detrás, cun filme, cunha curtametraxe. E a curtametraxe, pois, viña sin sonido ningún, puxo na miña televisión, trouxo el o aparato de vídeo que eu non tiña, e dixo, a ver que podes facer con isto. Entón saleu Mamá Asunción nun primeiro plano e dixen, párame iso aí, o que ti queiras, é dicir, esta cara é todo un mundo, todo un poema, non?
Poría como exemplo eses planos maravillosos da tía Asunción ahogando, os sucos na cara que en cada primeiro plano nos siguen asombrando hoxe en día. Si algo ten de positivo, que son moitas cousas, pero algo fundamental que ten unha Asunción de positivo, vai a ser a humanidade que transmite. E esa humanidade só é posible transmitila se o director, neste caso Chano, e os personaxes que o rodean e que o coñecían, permitían que esa muller trasladase en pantalla o que ela estaba vivindo. Pero Chano apareceu un día con outro guión que nos puso diante de nós que nunha cafetería, que foron unhas fotos que era Mamá Asunción, e dixo, este é o guión. Naquel momento, non, cando nós valoramos na comisión este proxecto, nos sorprendeu, basicamente, naquel momento Chano acompañaba tamén algunhas fotografías da tía Asunción, non, da protagonista. Por exemplo, hai unha cousa tamén moi interesante que é como manexaba a Elvira, unha compañera, unha amiga de Chano tamén, como manexaba a tía Asunción, porque a tía Asunción non controlaba que estuvera facendo unha película. Eso da película non tiña nin tele, non sabía o que era eso. Entón, dicíalle, por exemplo, o Chano dicíalle a Elvira o que tiña que facer, porque a bella só le facía caso a Elvira. Entón Elvira dicíalle, mire pa aquí unha cara así triste. E a paisana poñía, ou seja, unha cousa nin actors estudio nin gaitas, o sea, a tipa fixo fantástico, fantástico. Unha rapaza, que me parece que se chamaba Elvira, que era un pouco a mente de Chano con Mamá Asunción. Aquela muller, esa rapaza que se chamaba Elvira, que lograba transmitirlle, digamos, o que Chano quería a mente desta señora, que era unha señora que nunca vira unha pantalla, que nunca vira cine, que nunca vira absolutamente nada, e que, sin embargo, moito mellor que grandes actrices que chegan a unha conclusión a través dunha reflexión de un proceso creativo, esta muller foi capaz de transmitirlle a Mamá Asunción todo o que la levara dentro. E hai escenas realmente alucinantes, que son prácticamente espontáneas e non se hubieran podido lograr, como cando a Mamá Asunción ri nunha secuencia, que, digamos, posiblemente a espontaneidade e a humanidade trasladada a unha pantalla, como eu poucas veces vin en grandes actrices ou actores profesionales. Cando empezou todo isto de Mamá Asunción, a min colloume sendo un rapaciño que ainda non sabía nada de nada, non? O primeiro recordo que teño da película é que comentábame meu pai que tiñamos que facer unhos xoguetes para sacar na película que iba a facer meu tío. E foi cando dixo que quería filmar unha película da Mamá Asunción. E claro, preguntaron ya ás familias. Dixeronlle, mire que ten familias en Liñares. E dixo, pois queremos filmar unha película, se non a deixa. Dixo, bueno, pois sí, como non. Se ben o cine evidentemente estaba plenamente inventado, naquele momento nós tuvemos que reinventalo. O Festival de Figueira da Foz era un festival moi peculiar, tiña un director tamén moi peculiar, e eu recordo que cando eu lle dixera a Chano, vas a ter premio. E, bueno, a mí me resultou particularmente emotivo, non? Porque estaba a participar naquel momento nun intre histórico, realmente era a primeiro premio internacional que recibía unha curtametraxe galega en 35 milímetros, e ali estaba Chano recibindo, non? E eu creo que iso permanecerá aí e participará, digamos, de toda a trayectoria que poda ter a cultura galega no futuro. Aí estará sempre Mamá Asunción, aí estará sempre Chano Piñeiro. Eu despois, cando se inaugurou a Televisión de Galicia, que foi no Apóstolo de 1985, levaba 6 meses, por tanto, ou 5 meses, Mamá Asunción rodando xa por aí con unha certa fama, pois pedinlle ao director xeral, a Guillermo Montes, que incluirá a curtametraxe, que era a máis importante que tiña entonces, ou a parte máis importante do cine galego que había entonces, na sesión inaugural. E iso foi o que se fixo, de tal maneira que non me acordo con que outra película de gran importancia, pero o seu feito é que Mamá Asunción foi realmente a primeira película que emiteu a Televisión de Galicia, non? Mamá Asunción é a crónica dunha pequena epopea das emocións. Unha historia incrible que foi real como a vida mesma, pero é, sobre todo, un canto á vida rural, a vida da aldea ancestral que Chano sentía latexar como a un pequeno universo interior.
E é, sen deixar de ser todo iso, unha homenaxe á muller labrega que se había prolongar e agrandar en sempre xonxa. Un fermoso e obrigado cumprido a quen tivo que botar a casa ao lombo na sangría daquela inclemente emigración que fixo ficar moitos fogares galegos sen homes. A mesma muller que ela soa, armada cunhas gallas, fai fronte ao raposo que se lle mete no galiñeiro, ou a que lle sobra valor para parir tamén soa, sen axuda de ninguén. Esa muller pertence á realidade que Chano lembraba da súa nenez. Corre o ano 1984, con Chano a piques de cumprir os 30, cando se pon mans á obra e se rodea do equipo xa habitual de técnicos e actores procedentes do grupo teatral Máscara 17. Funda a produtora Piñeiro e trasládase co equipo ás aldeas de Baíste e Rubillón. Chano escribirá no ano 1985 que Baíste e Rubillón son os verdadeiros protagonistas de Mamá Asunción. As películas de ambiente rural precisan que a xente e as pedras, ou lousas ou madeiras, falen a mesma fala, teñan o mesmo espírito. É fermoso ver esta comunión entre a xente e a terra. Por iso a actuación da xente na nosa película é tan natural, tan sinxela, sen artificiosidade nin esforzo teatral. A xente fai o que vai facendo todos os días. Eu tiven a sorte de atoparme coa xentiña de Rubillón e Baíste, xente a que admiro por moitos motivos. Fálanos Chano da sacra comuñón entre a xente e a terra, un postulado que antes xa tiñamos visto, entre outros e de xeito maxistral, no doutor Xoán Roz Carballo, que nos legou unha fermosa expresión desa afinidade tan particular. Tanto como a relación interhumana, precisa o home a relación coas cousas inertes e cos seres vivos, co mundo animal e vegetal. Tanto como a agarimo tutelar precisa paisaxes. Esa paisaxe que formou co home unha unidade na súa infancia. Es outra parte de nós mesmos, da que, para ter que vivir, nos temos visto precisados a desvencellarnos como dunha libranza nutriz. Quizáis por iso paisaxe sexa en galego o dicir de Manuel Cavada, de xénero feminino, para rematar por asentar esa profunda identidade entre a muller e a terra. Ese vencellamento telúrico, tan palmario e manifesto en Mamá Asunción, debeu de ser unha das claves do seu triunfo entre a nosa xente primeiro e en todos aqueles lugares do mundo onde foi exhibida despois. Na película toma corpo a Galicia vernácula, eterna e máxica, a xeito de canto vivente á terra e ás xentes, a paisaxe e a paisanaxe. A historia relativiza o valor dos cartos e enxalza o amor de nai, por máis que os anos pasen e traten de correr un manto de esquecemento, converténdose deste xeito nunha fábula moral e social preñada de beleza e de sentimento. E eses detalles de humor aí retranqueiro, típico galego, en pequenos detalliños, non? Co neno que lle tira historias, o señor que pasa en cabalo, co papel que deste de Paco Farria, era Paco Farria, en fin, con todos estos que sigue estando aí asombrando a calquera aficionado ao cine. Pois a instrucción sobre o personaxe, claro, eu non coñecía o personaxe era moi coñecido na zona. Por exemplo, eu recordo un artigo posterior de Xosé Luis Barreiro sobre a vida de Paco Farria no Faro, por exemplo, que lín bastante tempo despois, pero eu non coñecía a historia, polo tanto, Chano foi o que me indicou que características tiña o paisano. Era un alcoholizado que vivía ou bebía, máis ben, de lerlle as cartas aos paisanos, de ir a buscar as cartas ao correo e lerllas aos que non sabían ler, e eu creo que no Maxín de Chano era
era un personaxe mítico, non era un personaxe moi real. Ou seja, unha cousa sería o personaxe real e outra cousa o que no Maxín de Chano, cando era pequeno, se formou a imaxen do tal personaxe. Por eso, eu creo que cando nos pasou o guión, se veía que era un personaxe non realista, non pode ser realista que un personaxe vaya por un camiño falando dunha maneira e se cambie de carreiro e fale doutra. Rascas busto, ti siscumba, non tes cultura nen educancia. Mira para min, que non bebo, e todos me respetan. Pero no seu Maxín estaba concebido así, entón eu tratei de facelo como el me decía que tiña que ser o personaxe. Depois houve algún problema tamén co vestuario. O vestiario, porque claro, aquela capa que me puxeron, que era un pouquiño de Guardia Civil, parecido, aínda que gris e tal, que depois houve que conseguir dúas, porque tiñamos que ir os dous personaxes dobles polo mesmo camiño de costas, pois non era unha representación realista do que era a historia do Paco Farria, non? Pero a idea súa era unha especie de personaxe que el tiña moi mitificado, moi metido na cabeza, que é un personaxe moi humano. Por exemplo, as características tiña que ser un personaxe que se fixera querer, non podía ser non era un borracho pendenciero que andara buscando bronca, non era isto, era un personaxe moi querido no sitio, que non estorbaba a ninguén, que non daba lata, sino que, en fin, máis ou menos malvivía como podía, pero non era un personaxe antipático, digamos, pero que no Maxín dos rapaces da época de Chano adquiriu unha dimensión diferente. Parecíalles un personaxe fantástico, que tiña unha vida diferente. Por iso, el pensaba que tiña que ter unha doblez na interpretación. Esa era a súa idea sobre o asunto, aínda que a nosos parecer, ou a min polo menos, para representalo, me parecía ao principio moi difícil, porque aquelo me preocupaba que non fora creíble, claro. O sea, porque se iba unha persoa que se separa un paso e fala de outra maneira, coño, quedaba un poquinho extraño. Aquí foi onde se filmou un anaco da película da Mamá Asunción. Estaba aquí o que se trataba de borracho, e agarrei, e eu fui buscar o viño aquí abaixo. E agarrei e subín por unhas escaleiras arriba, estaba o borracho aquí, así, de cruzado. E agarra, e díxome, sírveme unha cunca. Todo, claro, o objetivo principal no Tirachinas era darlle a Farria como fora, ¿no? Conocer a Mamá Asunción, aquela Mamá Asunción que na súa infancia metera naquel disco duro, que debía de ser moi duro, que recollera en Forcarei nesta terra, non? Como Xonxa, como Don Sabino, como Farria. O personaxe contrapunto de Mamá Asunción é Paco Farria, o mandadeiro carismático que fai as encomendas da xente. Filósofo aldanego, especie de Platón rural privado de academia, monologa en falso latín polas congostras. A súa autoridade é froito da infinda sabencia popular de aldeán enxergado e de asisadas conversas consigo mesmo, ou, por mellor dicir, co seu alter ego xuizoso, porque Paco é algo faxurdo e recrimínase desde unha perspectiva de outredade a do home serio que fala e aconsella, o que bebe e desatina, sendo os dous a mesma persoa. Poderíamos dicir que é dono dunha esquizofrenia voluntaria, apracible e equilibrada, dunha dualidade mental perfectamente armoniosa e dialogante, falangueira e mesmo tarabela. Paco Farria foi un home de quen todo aquel que o lembra fala ben e con respecto a pesar da súa bohemia e da súa teimosa afección polo viño. Farria foi home con personalidade e prestancia a quen Chano lembraba nun escrito titulado Artistas de Forcarei cos seguintes termos. Farria, o meu querido personaxe de película, foi un poeta descoñecido, amante da fermosa caligrafía e creador de poesías en papel.
Por suposto que non hai libros que nos permitan recoller e recordar os seus sentimentos, as súas dúbidas e ironías, os seus amores e desamores, porque os versos máis sentidos asoman desde o corazón e quedense na boca do creador ou no corazón do que escoita. Os sentimentos máis fondos brotan no aire para ser recollidos e compartidos só por quen ten sensibilidade. Farria facía poesías porque dormía no cárcere, inda que a min me dá que dormía no cárcere porque facía poesías. Chano coñecía o ben e sabía que Farria sempre sería un fabulador, mais nunca un confabulador, porque Farria era, con toda a súa prosma, xentiña de fiar. Bueno, eu Mamá Asunción conocina máis directamente, digamos, por razóns familiares, tanto pola participación de Pablo como pola participación de meus pais. Facendo nun local lóbrego unha estafeta de correos que o día seguinte estaba perfectamente decorada para salir. Todo foi fantástico, ou seja, ver ali como Angélica e Julián facían na produción, montaban unha oficina de correos a partir da nada, da noite para mañán, co retrato de Franco detrás, eso era, vamos, unha oficina de época, ou seja, non é que fora un cambalache que daba o pego. O carteiro era a ilusión ou a desesperanza, era o heraldo das ausencias e dos soños. O carteiro era o escollido polo azar para traer e levar as esperanzas e as desgrazas da olatería cotiá, as novas de nacemento e as novas de morte das familias, as poucas novidades que acontecían nunha esfera perennemente invariable. Chano plasmou como ninguén esta relevancia do carteiro e do mundo epistolar na vida rural e o que supoñía para o sentir das nosas xentes, separadas pola emigración. Cando quero marcharme e soñar, cerro os ollos e aparece un Forcarei. Nos lugares que conservo na miña memoria, quizáis mellorados polo paso do tempo ou adaptados ao meu gusto, pero vivos no meu maxín. Cando preciso atopar o significado de algúns sentimentos, teño que volver alá, para recordar a neve que queima nos ollos, o extenso cheiro a zocos, pizarrín e lameira da escola, para sentir o vento das noites de inverno chamar nas ventás, para palpar o calor do forno, do pan, mentre se abrazan as chamas. Forcarei está cheo de nomes de fonda sonoridade, de bellas raíces e cargados de novas historias por inventar. Xonxa, Aida, Caladiño, Casanova, Angustias, Dorinda, Queipo, Regina, Sabino, Evangelina, Cosme, Gloria, Farria, Herculina, Larés, Rosina, Eladino. Poden ser os nomes dos protagonistas de épicas historias por descubrir. Forcarei vía na anguria de camiños de esperanza, moitas veces en retorno. Argentina, México, Arxelia, Francia, Bilbao, Alemaña, Panamá, Venezuela, Suíza, Barcelona. Forcarei vivía esperando cartas que moitas veces nunca chegaron. Pero nunca perdemos a esperanza e seguimos indo ao correo porque sabemos que algún día ten que chegar. Ten que chegar algo noso, sorprendente, novo e definitivo, que non sabemos o que é, pero ten que chegar. Manuel Barreiro foi o home que lle contou a Chano a historia daquela muller que foi durante anos ao correo para saber algunha nova do seu fillo emigrado. Foi tamén quen recreou o seu propio papel da vida real, quen se interpretou a si mesmo na película, prestándolle así unha engadida verosimilitude a esta historia crúa e a un tempo tenra. Aí tuve moita ventaxa, porque eu era o carteiro. A señora María Rosa da Regueira tiña un fillo en América, e que non lle escribía, nin nada, non se enteraban nada dele. E ela estaba sempre, como todas as nais, pendientes de que tería o fillo, ha de ter mala suerte, ha de ter traballos e tal. E bueno, entonces facía unha carta e mandáballa a ver se, pero non contestaba ninguna carta. Contribuín como carteiro a representar o papeliño,
porque ademais eso dábaseme ben, porque era o que fixera en realidad. Xa tiña moito ganado, porque cando nos casamos, se foi a Rubillón, Chano chegou ali como algo un pouco extraño, non? Non era, digamos, o prototipo, non? Pero entre a curiosidade, a ver quen era o marido da filla de Eliseo, pois iban a velo e tal. Al principio un home delgado, con barbas, non tiñamos nin el nin eu oficio, nin beneficio, claro. Pero entablou moi ben con toda esa xente. E, bueno, pouquiño a pouco íbanse contando contos. Recordo o señor Manuel Fernández que iba a falar con él e lle explicaba que había estado de canteiro en Francia, a tía María que lle contaba da Santa Campaña, e todas estas historias parecíanlle apasionantes a Chano. E Forcarei non había casi non había ni a cuarta parte das casas, que é agora. Xa se conoce que son casi todas novas. Acórdase a facer casi todas. Mamá Asunción é un conto triste e, a un tempo, un documento etnográfico e antropolóxico no que a propia aldea se torna un personaxe máis, un personaxe lentísimo, case anacrónico, porque en Baíste hai tempo que o propio tempo se conxelou. Cada bufarda é unha testemunha muda dese tempo conxelado. Cada pedra, un gran no celeiro da nosa fermosa intrahistoria. Cada casa, un nostálxico museu pétreo, onde dormen o seu sono eterno as ausencias de tantos e tantos emigrados. Baíste, agora revestido desa eternidade lenta na que a pátina do tempo levita sobre a aldea, é o trasunto de Forcarei, de igual xeito que o imaginario e piñeirano tras do monte é o arremedo de toda a Galicia interior. A un tempo, semella un soño escarmentado por unha lucidez gravosa, unha realidade con algo de quimera, unha litografía amarelada que miramos cos anteollos do pasado, que semella escribir no seu diario de pedra e sombras para combater a soidade. A historia de Baíste está escrita polas mans dos canteiros, que falaban a fala das pedras, que gobernaban co seu tacto sabio os seus tamaños e calidades ata convertelas en fitos atemporais. Baíste é sereno, breve e melancólico ata parecer exento de si mesmo. Ten unha xeometría intestinal e unha cor de cinza anónima e sosegada, nunha rara armonía de tristezas. Hai, detrás do seu bosque de pedras espidas, unha historia miúda de dores e traballos e de escuras tardes de invernía, con recantos onde deixaron a súa pegada o tempo e o pó. Mais hai, tamén, unha tenrura que ven do propio tempo en que as aldeas brincaban e bulían nos solpores de verán, tempo aquel desconxelado e compasado coas xentes que as poboaban. Baíste aínda garda, como a unha nai bella e agrimosa, as infancias de todos os que nela foron nenos, e parécenos que nela aínda permanece tamén a presencia de Chano, neno grande de soños claros, rebulindo pola aldea. Baíste entréganos a súa tristeza e a súa inocencia, tamén de neno, embebidas dun perfume misterioso e tranquilo, como un orballo de silencios que nos ollan incrédulos desde o seu corazón vedraño e venerable, ao abeiro do paso do tempo e ignorante do seu mañá. A forza de bicar o tempo, Baíste sacraliza a repetición dos días e das horas no seu eterno acougo de pedra e sombra. A chuvia cae en Baíste cunha goteira de lembranza e outra de esquecemento, alternando en maino descenso polas paredes rancias e vetustas dunha aldea de ensoño, dunha aldea cun eco de canseira na súa catacumba de séculos durmidos, asentada no seu indefinible sabor a ausencia. Chano era unha persona moi buena, moi buena. A historia era que Chano era un tipo moi tranquilo, moi quedo, gustaba de botar a siesta e ler. E claro, para un rapaz como a min que non aguantaba nin 5 minutos a mesa, que en canto acaba o primeiro plato tiña que sair volado a facer travesuras das miñas, pois era un pouco complicado compatibilizar as dúas cousas, non?
eu recordo a Chano porque Chano foi moi de neno para vivir á miña casa, non? Eu vino medrar como un neno, non? O que máis recordo de cando era neno de todo era que a súa nai non nos deixaba pelexar na escaleira mentre o neno dormía, de tal maneira que a miña primeira relación con Chano é un neno repelente que dormía ás horas de xogar e que, por tanto, non se podía facer barullo, non? Bueno, Chano era un rapaz así, coidábano moito, era moi, porque tamén me parece que non era así demasiado fuerte, era, ou tiñano moito en palmitas. O caso é que andaba sempre protegido, sempre acompañado de alguén, pero era un moi bo rapaz, un rapaz que tardou un pouco en súa nai en deixalo andar por aí solo, pero despois fixose un rapaz normal e todo iso. Hai personaxes moi importantes no desenvolvemento da filmografía de Chano. Un deles é Pablo Barreiro, é dicir, non se entende, por exemplo, a evolución desde a primeira película hasta as seguintes sin ter en conta a Pablo, non? Porque de Chano como cineasta hai moitas voces, posiblemente máis autorizadas que a miña, pero se cadra non hai moitas voces máis autorizadas que a miña para falar del como amigo e como persoa. A humanidade de Chano, a calidade persoal deste home non é descriptible. A parte dese gran desexo que tiña de facer cine e desa necesidade que tiña de mostrar o seu talento cinematográfico, por detrás de todo eso vaga a sombra dunha persoa extraordinaria, unha persoa que me costa moito decir nada del porque non consigo expresar con palabras o que significou para min. Non acerto a expresar un sentimento que diga nada novo. Ao mellor o silencio é a mellor das expresións para describir esta situación. Tiño capacidade moi grande, Chano, e moi importante, que era capaz de transmitir a moita xente o entusiasmo que tiña por unha idea. Pois Chano era un tipo que tiña tal paixón polo que facía, o sea, polo cine, non? Que te arrastraba a calquer tipo de aventura. É dicir, tal e como ele te contaba ca súa ingenuidade por un lado, pero coa súa forza por outro, coa súa convicción. É dicir, naquele momento, o sea, algún tipo que aquí se plantexase facer cine, ti decías, bueno, este tipo non está ben da cabeza, non? Pero, efectivamente, el tiña tal convicción, creía tanto no que facía, era capaz de transmitir ese amor, ese agarimo polo que quería facer, e tiña tan claras as cousas que ti non tiñas ninguna dúbida en decir, bueno, pois hai que ir 7 días a tal sitio, vamos con este tipo a facer unha película, sin saber nin o que iba a salir, nin nada, non? Era un tipo que te arrastraba. Era con aquela tranquilidade, non? Era unha persona moi tranquila, nunca o veías levantar a voz, pero transmitía todo o que quería facer moi ben. Entón, por eso gañou a Mamá Asunción, por eso nos gañou a todos, e por eso todos nos metimos e nos embarcamos nesa aventura. Eso hai que ter unha certa dose personal, non? De poder transmitir, de poder enganchar a xente, non? Pois sí que me quedou un pozo bastante bonito, un gran recordo del. Non sei, era un tipo sinxelo, quedo, amigable. De Chano, se tuvera que destacar unha gran virtude, é basicamente isto. Para min, Chano foi unha persona que xogou sempre con ser directo, que foi sempre moi honrado coa xente que traballou con el e que non tivo nunca ningún reparo en xogar un papel de colega, pero ao mesmo tempo de saber marcar tamén os planos. Porque era unha persona intelixente e, por tanto, comprensiva. Deulle grandes cousas a Chano e deulle, sobre todo, aprender dele unha maneira de facer as cousas, que é a sinceridade e, sobre todo, a súa maneira de creer en si mesmo, que penso que é fundamental. El cría na súa persoa, cría nas súas ideas, cría no seu cine. Aquel que queira coñecer a Chano tal como era,
realmente non ten máis que mirar o seu cine e tratar de ver un pouco máis alá das imaxes. O meu recordo de Chano, pois sigue sendo moi forte. É dicir, eu fomos amigos durante 10 anos, pero digamos que foi unha amistade que se foi consolidando pasiño a pasiño, porque tiñamos varios puntos en común que en principio non sabíamos, non? Coñecémonos un pouco despois da estrea de Mamá Asunción no García Barbón. E recordo que unha das primeiras cousas que nos dimos conta e das que nos rimos un pouco foi o tema de que os dous tiñamos unha enfermedade crónica e que acolléramos aproximadamente a partir de cando éramos adolescentes, solo que a del resultou ao final a postre máis grave que a miña, non? E despois, pois, os dous tiñamos un amor tremendo polo cine, por todos os temas galegos, polo tema de orgullo de ser un país, que ele era outra cousa que quería reivindicar sempre coas súas películas, que era intentar facer conciencia de país. Por eso, cando Chano morreu, para min foi un pau tremendo e sigo conservando con moito cariño, que eu sigo sentindo muitísimo a desaparición física daquela persoa, porque era un ser admirable. Para min Chano como se hubiera morto onte. Coñecín a Chano, curiosamente, na estrea de Mamá Asunción. A min uneume unha amistade, creo que compartíamos, bueno, primeiro o carácter, non? Nos un carácter moi parecido, ele era moi emprendedor, moi dinámico, e de alguna forma aí establecíamos unha relación curiosa. Chano era, pois, para mí foi o compañeiro perfecto. Por qué? Por moitas razóns, pero fundamentalmente fixo posible algo así como que fose sempre a súa cómplice. Valoroume sempre, respetoume e por encima amoume. E logo, no futuro, a mí me parece, e creo, que debe ser unha das referencias do noso audiovisual. Así como temos unha referencia histórica en Carlos Velo, que no exilio e no documental, eu creo que Chano Piñeiro significou a vontade, a idea de un cine para un país, a loita por conseguilo. Unha historia importantísima para Chano, e para min tamén neste momento, era o tema do idioma. Por exemplo, Chano reivindicaba desde o primeiro momento que había que facer un cine galego en galego. Entón, claro, Chano estaba orgullosísimo de que Mamá Asunción fixera escoitar galego en todos os sitios do mundo. A definición de cine galego para Chano era precisamente esa. Era un cine que realmente puxera por riba de todo os nosos sinais de identidade como pobo, empezando polo idioma. E en ese sentido eu creo que Mamá Asunción sigue sendo básica. Bueno, hai unha cousa na que Chano tamén creo que forma parte un pouco do audiovisual, e é que el resume, de alguma maneira, tamén a trayectoria do propio audiovisual galego e en galego. Eu agora, se tuvera que describir a Chano, o seu papel en Galicia, pois ao mellor diría que era un galeguista que en vez de escribir, que escribeu algunhas cousas moi interesantes tamén, pero que non é conocido fundamentalmente polo que escribeu, bueno, fixo cine. Estaba preocupado por ler moito en galego. E el viña pedir libros, devolvía un e levaba outro. E devorábos de unha maneira extraordinariamente rápida. E despois falaba moito das cousas de como entender a situación de Galicia, daquela empezamos a ter un pouco conciencia do que era a nosa particular posición sociolóxica e económica, os efectos da emigración, os efectos da dispersión, os efectos da marxinación da aldea frente á cidade. Bueno, de todas estas cousas empezamos a ter conversación nese tempo. Gustaba ir ver como se revelaban as fotos e como se facían, aprendeu ali no laboratorio do meu pai a facer as primeiras fotos. Aprendeu algunhas cousas elementales, eu ainda recordo algunhas de explicarlles meu pai, pois os efectos que tiña, pois o diafragma na distancia focal, etc. E, bueno, pois esas cousas foronlle despertando a idea esa de
expresarse a través da imaxe. Aínda que eu, polo que lembro, o elemento decisivo non foi a fotografía, senón que foi a primeira vez que Mariluz, a súa dona, lle regalou unha cámara de Super 8, non? E vou vos contar que Chano tiña pasión pola foto. E antes, pois non sei, cando tería 8 ou 9 anos, Chano tiña a súa cámara fotográfica, que eu conservo, e conservo con moito gusto, non? E tiña ilusión por facer sempre fotografías e me contaba. Eu creo que de aí veu o porqué eu lle regalase a Minolta, non? E regaleilla e filmábamos todo o que atopábamos polos camiños. E hai unha frase que me dixo unha vez un compañeiro, un amigo íntimo que eu quero moitísimo e quería Chano tamén. E é curioso porque con alguén que vives todos os días e que o sabes perfectamente, porque quen mellor que eu, que vivín 24 anos, non? Pero claro, dicho ela máis quen cho di, que é patrimonio galego, patrimonio noso, que Xosé Luis Rivas Cruz, mini, pero que é grande, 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 é moi vencellado a esta terra. E un día por teléfono dime, sabes que? É que Chano era a sensatez. E sempre falaba sin acritude. E o que é máis importante para mí, Mariluz, é que nunca o escoitei falar mal de ninguén. E podo vos decir que me emocionou tanto que lle agradecerei eternamente. E con respecto á miña relación con Chano, e quen era Chano para min, Chano foi un deses amigos especiais, desa xente irrepetible, coa que tuve unha amistade tronzada a cachos porque nos víamos de vez en cando, pero cando nos víamos eran horas e horas falando. Chano era un rapaz, a súa cabeciña era a cabeza dun rapaz cheo de ilusión. E era un home que amaba profundamente este país e profundamente a súa xente, pero con un amor desmedido, con un amor que non tiña fronteiras, non tiña límites. E amaba desde a militancia personal co país enteiro. Non tiña capela, non tiña parroquia. E entonces o tempo está nos dando a medida de Chano. Mamá Asunción calou fondo na alma dun pobo que por fin se decataba do poder do cinema. Aínda que só fose unha sinxela curtametraxe, tivo a especial misión de levar a imaxe de Galicia, da emigración e da saudade polo mundo adiante, e fixo con moita repercusión. Recibiu o Gran Premio do Cine Español no 26º Festival Internacional de Bilbao, o Premio da Federación Internacional de Críticos en Oberhausen, o Premio da Federación Internacional de Cineclubes en Cracovia, o Gran Premio de Curtametraxes no Festival de Figueira de Foz, o Gran Premio do Festival de Tetuán. Foi a segunda película máis votada polo público no Festival de Sydney e foi tamén exhibida nos festivais internacionais de Gante, Uppsala, Trondheim, Moscova, Melbourne, Newcastle, Clermont-Ferrand e Buenos Aires. Por primeira vez, o cinema galego era tido en conta fora da nosa terra, comprobando que os sentimentos son universais por riba das linguas que os poidan separar. Reflectía a traxedia da emigración a través dunha historia ateigada de humanidade. Como pensaba o cineasta ruso Andrei Tarkovsky, a traxedia é un xénero que desvela as mesmas raíces da existencia humana, as verdades máis íntimas e os seus máis profundos significados. Mamá Asunción foi unha película con éxito polo xeito en como Chano a forneceu desa carga tan fonda e tan real de humanidade. O segredo era que a xente non actuaba, senón que vivía, sentía, choraba e ría no marco da súa propia aldea. Mamá Asunción tamén lle serviu a Chano para que o recoñecesen dentro do incipiente panorama cinematográfico galego e mesmo no ámbito estatal. No ano 1985, acada o Premio da Crítica Galicia no apartado de Artes e Ciencias da Representación.
o 25 de xullo, Día da Patria Galega, nace a Televisión de Galicia, que estreará a súa programación proxectando a curtametraxe de Chano. Ese é tamén o ano no que se pronuncia con respecto á sétima arte, fundamentando: non concibo o cine só como unha expresión estética. Para min tamén é darlle voz á miña xente. Eu son un aldeán, para ben ou para mal. Este aldeán ateigado de compromiso e amor polo cinema foi definido con precisión polo poeta Miguel Anxo Fernán Bello como un Lumière de nós, inventor dun cine galego medido en ferrados de corazón. O propio Chano se imporía como débeda un cine galego e en galego. Facer cine en Galicia é posible. Facer cine en galego é necesario. Na concepción da súa obra, dos seus guións, xoga un papel primordial a infancia. Así pois, pasei a miña infancia en Forcarei. Os 10 primeiros anos. Non sei quen dixo: a miña patria é a miña infancia. Tiña razón. Chano faleceu aos 40 anos, cando estaba a pensar en levar a pantalla a vida do arcebispo Xelmírez e as memorias dun neno labrego, do seu amigo Neira Vilas. Poida que quen mellor soubese ver a faceta máxica de Chano fose o escritor e xornalista Ánxel Vence no prólogo do libro Conversas co vento. Nel converte o noso cineasta nun ser cunqueiriano daquela época incerta e feliz na que os animais falaban e os homes gardaban no faiado raiolas de sol, retais de vento e anacos de soños. Chano, o amigo Chano, legounos unha obra e un xeito de facer que nos quedará para sempre e vivirá sempre en nós a través de Mama Asunción, de Paco Farria, de Xonxa, de Caladiño, do mestre Xosé Luís, da Serea e do Lobisón, de todos os personaxes que concibiu e levou á pantalla grande, cunha obra trazada e entretecida de soños. Os soños foron o seu testamento.